Máis de 2.000 obras, 600 millóns de euros mobilizados e iniciativas centradas no apoio a concellos e colectivos veciñais. Son algúns dos datos do balance que o goberno de Luís López fai dos seus 3 anos á fronte da Deputación de Pontevedra. Fixeron o público hoxe nun acto baixo o lema Valor Extra. Que tal? Moi boa noite. De seguido ampliamos esta información, antes titulares. Arde a carga dun camión de recollida de cartón en Pontevedra. O condutor decatouse de que saía fume e decidiu descargar o material nunha zona segura da rúa. O lume foi extinguido polos bombeiros. Desartellada unha organización criminal que estafaba locais hostaleiros mediante o método do corte da luz. O importe do estafado roldaría os 11.000 euros, con negocios afectados en Boironoia ou Padrón. Zona Aberta chama a cidadanía a concentrarse o xoves en Vilagarcía para reclamar unha ambulancia medicalizada no Salnés. Antes, mañá está previsto que o alcalde Alberto Varela se reúna co conselleiro de Sanidade. O PP de Boiro denuncia cortes continuos e a falla de presión de auga en varias zonas do concello. Os populares temen que detrás poida estar a intención do equipo de goberno de privatizar o servizo. A Romaría Vikinga de Catoira medra na súa 66 edición. O Concello prepara unha programación con máis cultura, máis actividades familiares e máis oferta musical. Estamos nas novas do día, comezamos. E imos de seguido con máis datos do balance dos 3 anos de Luís López á fronte da Deputación de Pontevedra. Hoxe na Deputación de Pontevedra foi un día de facer balance dos 3 anos do goberno encabezado polo presidente Luís López. Como resumo, o Popular destacou que neste tempo se realizaron máis de 2.000 obras, 600 millóns de euros mobilizados e iniciativas centradas no apoio a concellos e colectivos veciñais. O acto celebrado no Pazo Provincial baixo o lema Valor Extra estiveron convidados todos os deputados, alcaldes da provincia, institucións e representantes da sociedade civil. Máis de 2.000 obras espalladas pola provincia de Pontevedra e 600 millóns de euros mobilizados. Son algúns dos datos que hoxe presentou o presidente da Deputación para facer balance dos 3 anos que leva á fronte do goberno provincial. Rachamos o sectarismo e os vetos á colaboración. Nós queremos colaborar con todos e que todos colaboren con nós independentemente da cor política. 7.100 actos en 3 anos, que sae unha media de máis de 6 actos cada día, 620 visitas e supón un 70% máis que o anterior mandato no mismo período. Nunca houve un equipo de goberno, nunca houve un goberno que estuvera tan cerca da xente. O acto celebrouse no Pazo Provincial baixo o lema Valor Extra e diante de deputados, alcaldes da provincia, institucións e representantes da sociedade civil. Se vexa que somos o goberno que máis se parece á provincia. Preparado, ilusionado, con ideas, ambicioso, con presente, pero sobre todo tamén con unha folla moi clara hacia o futuro. Esta forma de facer goberno cambiou para sempre o funcionamento da Diputación de Pontevedra e de outras moitas que tamén nos consta que somos un modelo. López explicou que se repartiron 181 millóns de euros a través do Plan Mais Provincia, 81 millóns da reforma de vías e infraestructuras, 30 millóns en plans deportivos ou 26 para axudar os concellos a facer fronte aos seus compromisos cos fondos europeos recibidos. Imos deixar a provincia mellor que atopamos no 23, pero peor
do que a deixaremos no ano 2027 e sucesivos se a xente nos dá a súa confianza. O acto articulouse a través de diferentes entrevistas cos deputados. Fixo especial mención aos investimentos realizados en Vigo e Pontevedra. No caso da capital, cuxo alcalde Miguel Anxo Fernández Lores non asistiu por considerar que a Deputación discrimina a cidade, López asegurou que nestes anos o investimento acadou os 37 millóns de euros. Miña cidade, tío dixeches, 37 millóns de euros, eso significa máis de 1 millón de euros ao mes. E podemos dar exemplos. O campo de fútbol de Salcedo, financiado pola Diputación. O campo de fútbol de Campañó, financiado pola Diputación. Os dous campos que se van facer e renovar agora na Xunqueira, financiados pola Diputación. O edificio, a casa consistorial, financiado pola Diputación. Pero, ademais, toda a iluminación norte da cidade, toda a iluminación do Lérez, financiada pola Diputación. En 2 anos demos 1000 subvencións a asociacións, en 2 anos. Este ano o éxito foi tal que temos 1000 solicitudes neste ano 2026. E como anunciado o presidente, vai ser unha inversión sin precedentes. Máis de 7 millóns de euros este ano, a partir de outubro, os 1000 colectivos da provincia de Pontevedra van ter esa subvención para facer esa obra, para dotalos deses servicios e para facer o que eles consideren oportuno. O presidente provincial sinalou o turismo, o deporte, a cultura e a cooperación como algunhas das áreas estratégicas para o seu goberno. Levamos 40 anos entrando na túa casa, instalando os teus soños e coñecendo o teu nome. Fomos a túa tenda de confianza con outros nomes e hoxe evolucionamos para darche moito máis. Agora somos Mielectro, mesmo equipo, mesma confianza e a experiencia de sempre coa forza dos mellores. Ven a descubrir a tecnoloxía máis avanzada co trato de toda a vida. Os de sempre, agora máis fortes que nunca. Agardámoste. Arde a carga dun camión de recollida de cartón en Pontevedra. O condutor decatouse de que saía fume da parte traseira do vehículo mentres facía a súa ruta cando circulaba a altura do peirao da avenida das Corvaceiras. Tras avaliar a situación cun compañeiro, decidiron estacionar nunha zona segura e descargar o material na rúa, á altura da Marquesiña onde se desdobra o carril da avenida de Marín. Ata o punto desprazáronse efectivos dos servizos de emerxencias. No operativo participaron Policía Local, Bombeiros e Policía Nacional. Foi preciso cortar o tráfico para comezar coas tarefas de extinción, cos bombeiros botando auga en riba do lixo na calzada. Ademais, operarios da empresa Precero encargaronse da limpeza da zona unha vez finalizado o operativo. A pesares do aparatoso dispositivo, non houbo que lamentar danos persoais. O camión tampouco resultou afectado, aínda que si foi trasladado a un taller para realizarlle unha revisión completa. Polo de momento descoñécense as causas do lume. A Garda Civil desartella unha organización criminal dedicada a realizar estafas telefónicas a establecementos de hostalería mediante o método do corte da luz. Foi no marco da operación denominada Light Call. Hai locais hostaleiros afectados en Boiro, Noia ou Padrón, entre outras localidades galegas. O importe total estafado roldaría os 11.000 euros. A investigación da que se fixo cargo o xulgado de Muros iniciouse tras as denuncias presentadas por varios hostaleiros de negocios localizados en Boiro, Noia ou Padrón, entre outras localidades galegas. Segundo informaron fontes do Instituto Armado, os investigados, un total de 5 persoas con domicilios en Almería, Cádiz, Girona, Málaga e Vigo, contactaban telefónicamente co establecemento, facéndose pasar por empregados da empresa suministradora de electricidade, informándolles da existencia dunha suposta débeda pendente de pago e advertíndolle de que no caso de que non a abonasen de forma inmediata se procedería ao corte da luz. Segundo os datos facilitados pola Garda Civil, o importe total estafado ascende a preto dos 11.000 euros. Dende a Garda Civil fan unha serie de recomendacións para evitar na medida do posible este tipo de estafas, máis frecuentes do que se cree. Dende o Instituto Armado apuntan a que antes de realizar o pago se verifique a información, contactando directamente coa empresa suministradora a través das canles oficiais, desconfiando ademais de calquera solicitude de transferencia inmediata baixo a ameaza de suspensión do servizo.
A Policía Local de Rianxo sumarase durante toda esta semana a campaña especial de vixilancia para o control do consumo de alcohol e drogas entre os condutores impulsada pola Dirección Xeral de Tráfico. Será o domingo 19 de xullo. Os axentes realizarán controis en diferentes zonas do concello, tanto no casco urbano como nas parroquias. A través desta campaña o que se busca é reducir os comportamentos de maior risco para a seguridade viaria, entre os que se atopan o consumo de alcohol e drogas. De feito, estes dous factores son os máis habituais nos sinistros ao volante. O alcalde de Vilagarcía reunirase co conselleiro de Sanidade mañá ao mediodía. Alberto Varela solicitara este encontro para reclamar unha solución á situación xerada tralo traslado da ambulancia medicalizada con base no Hospital do Salnés a Sanxenxo durante o verán. A reunión será un día antes de que se celebre a concentración convocada por Zona Aberta por este mesmo motivo. Dende a Asociación de Comerciantes e Hostaleiros de Vilagarcía animan a veciñanza a mobilizarse este xoves ás 9 da noite para defender uns recursos sanitarios que consideran esenciais para todos os concellos que forman parte da área de referencia. Queremos deixar claro que esta reivindicación non vai en contra de ningún concello. Non pedimos que se retire ningún recurso de outra comarca ni de outra zona para traela aquí. Todo o contrario, o que reclamamos é unha solución que permita que Vilagarcía recupere a súa ambulancia medicalizada para garantir a cobertura dos milleiros de veciñas e veciños da nosa área sanitaria, especialmente nesta época de ano onde a poboación aumenta masivamente e significativamente. Porque unha ambulancia medicalizada non entende de profesións, nin de concellos, nin entende de persoas, e todos, absolutamente todos, podemos precisala algún día. A empresa McDonald's dá marcha atrás no seu plan de abrir o restaurante de Vilagarcía ata as 4:30 da madrugada. Dende o sindicato CIGA informan de que finalmente se manterá o calendario laboral pro 2026 e que só se farían grupos de novos horarios se previamente se anotan voluntarios antes deste venres. Segundo trasladou o cadro de persoal en asemblea, só se prestarían a traballar nese horario se se melloran as condicións laborais actuais por enriba do convenio colectivo. Nuns días a empresa confirmará se acepta as propostas presentadas, que inclúen tamén a de dotar o restaurante Vilagarcía dun equipo de seguridade privada nas quendas de noite. Por parte da CIGA adiantan que se a empresa non cumpre o acordado, retomarán as movilizacións nas vindeiras semanas. Facemos unha pausa para a publicidade, voltamos de seguido. O PP de Boiro denuncia a situación que sofren os veciños de Triñáns, Cima de Vila ou Cabo de Cruz, entre outras zonas do municipio, debido aos cortes continuos e a falla de presión de auga. Os populares pídenlle ao goberno maiores investimentos na rede municipal para que se garanta un servizo básico prioritario como é o da auga. O PP teme que detrás poida estar a intención do equipo de goberno da privatización do servizo. O Partido Popular de Boiro denuncia a situación que están a padecer moitos veciños de Triñáns, Cima de Vila ou Cabo de Cruz, entre outras zonas do municipio, polos cortes e a falla de presión na rede municipal de auga. Segundo os populares, trátase dun problema habitual coa chegada da época estival e o aumento de turistas, do que xa lle veñen advertindo dende hai varios anos o Executivo, pero o que non se lle dá solución. Le hemos reclamado que se hagan inversiones, pero lo triste no es que no se hagan las inversiones. Sobre todo cuando hay dinero, para derrocharlo en una casa de la cultura que no le ha pedido nadie al señor Martiño. Ahí se van a invertir más de 5 millones de euros, mientras sus vecinos de Cabo de Cruz, de Triñáns, de Cima de Vila, tienen problemas con la red de agua. La soberbia del señor Martiño no le da para reconocer sus errores y reconocer que no tiene un plan para las inversiones necesarias para garantizar los servicios básicos del ayuntamiento. Y el agua es el principal servicio básico que tiene que garantizar un gobierno municipal.
Dende o PP pensan que detrás desta situación está a idea do Concello de privatizar o servizo. Que igual que nos mintió con el IBI, diciendo que no lo iba a subir, y ahí tenemos el aumento del mismo, va a pasar con el recibo del agua cuando se haga la privatización. Es necesario una inversión mínima de entre 3 y 4 millones de euros en la red de agua municipal para garantizar la presión y el suministro a la totalidad del ayuntamiento. Llegará el día que el señor Martiño, al principio de la próxima legislatura, dice: no hay dinero, hay que mejorar la red y solo se puede garantizar mediante la privatización, porque esas empresas nos garantizan mejorar y modernizar la red, como han hecho en otros ayuntamientos. Esto no lo ha inventado nadie, se hace en otros ayuntamientos, así la siguiente empresa. Curiosamente hay una empresa que ya va por delante de las demás, que tiene los datos que está obteniendo de lo que se consume de agua en este concello. Por eso nosotros denunciamos que se va a privatizar el agua en Boiro y que va a suponer un incremento del 30% en los recibos del agua a partir de la próxima legislatura, si sigue gobernando el señor Martín. Seguimos en Boiro. Alí, o Executivo local está a executar as obras de reordenación e urbanización do Parque de Cima de Vila. A actuación, cun orzamento de preto de 180.000 euros, está financiada con cargo ao POS máis concellos da Deputación da Coruña. O alcalde Xosé Ramón Romero visitou esta mañá as obras de reordenación e urbanización que se están a levar a cabo no Parque de Cima de Vila. A actuación, cun orzamento de preto de 180.000 euros, está financiada con cargo ao POS máis concellos da Deputación da Coruña. Segundo explicou o rexedor, o proxecto busca fundamentalmente a renovación dun espazo de lecer que se atopaba moi degradado, coa dotación de novos servizos que se lle prestan aos veciños, ademais mellorando a accesibilidade ao tratarse dunha zona moi transitada en pleno casco urbano. Un espacio donde había un pequeno parque infantil e unha zona de aparcamiento que non estaba en moi boas condicións, é unha zona moi transitada, donde hai moita población alrededor deste espacio que está un poquinho degradado, e o que estamos facendo é unha reordenación e unha urbanización do lugar de forma íntegra, non? O que está consistindo a obra é en rebaixe do terreo, que vai ir escalonado, donde vai haber unha zona verde, donde vai haber un parque infantil e que vai haber unha zona donde se vai ordenar as propias plazas de aparcamiento, non? O alcalde quiso contestar tamén a aqueles que criticaron a actuación antes de vela rematada, en alusión ás queixas pola tala de varias árbores ali plantadas. Eu creo que dende que estamos do ano 2019 se plantaron máis de 1000 árbores repartidos polo concello, e é verdad que se cortaron árbores, pero todas as árbores que se cortaron era porque as obras era necesaria facer esa corta de árbores, ou porque estaban en mal estado. Que decir, sempre se fixeron na corta de árbores que non por cortar, sino porque era necesario. Aquí había un par de abetos que habían plantado a xente de forma discriminada, sin ningún tipo de ordenación. Para acometer este tipo de obras era necesario pois sacar esas árbores, e está planificada por naturalmente a plantación de novas árbores, non? Entonces, bueno, ante eses discursos que o único que fan é querer dañar este goberno, pois non seguiremos cortando árbores cando haba que cortar, e cando estén enfermos cortaremos os árbores, porque prima máis a seguridade pois que o propio árbore que está enfermo, non? A partir do 12 de agosto volven as mañás de Terraceo, a iniciativa solidaria posta en marcha polo Obradoiro de Hostalería do Salnés. Un ano máis, a actividade volverá a recadar fondos para a Asociación Española contra o Cancro. Temos que ser sensibles aos problemas da sociedade. Este é un problema que hai na sociedade e que dende a mancomunidade se poida contribuir na medida das posibilidades a esa investigación, pois sempre é moi satisfactorio, non? Para a Asociación del Cáncer es un agradecimiento enorme, porque todas las pequeñas aportaciones que podamos recibir suman, y esta es importante. Todo ello lo destinaremos a la investigación, que en este momento estamos volcados con ello. Como sabéis, la investigación es salud, y en este momento la asociación tiene un proyecto enorme para conseguir e intentar que en el año 2030 la supervivencia sea el 70%.
Haberá 3 sesións das mañás de Terraceo. No seu marco, o alumnado do Obradoiro servirá unha ampla oferta gastronómica deseñada por eles mesmos. Os asistentes poderán degustala para despois facer a achega que consideren que se entregará á Asociación Española contra o Cancro. Este ano a iniciativa arranca o vindeiro 12 de agosto cunha xornada inaugural que estará dedicada aos almorzos saudables. Serviránse propostas como Bumble Matcha ou tiramisú de kéfir e chía. Será entre as 10 da mañá e as 11:30. As seguintes xornadas, os días 19 e 26 de agosto, estarán dedicadas aos aperitivos. Ofreceránse receitas como patacón con tartar de atún e guacamole ou carpacho de tomate con lascas de queixo, froitos secos, brotes e salsa César. Neste caso, o horario será entre as 12 e a 1:30 do mediodía. Para asistir é preciso reservar praza. Poden facelo no teléfono 658-989-002. Nos 2 anos que se leva celebrando, esta iniciativa xa recadou ao redor de 3.000 euros. Catoira volverá a facer medrar a súa romaría vikinga tanto en cantidade como en calidade. O Concello ten preparada este ano unha programación con máis oferta cultural familiar e musical. Desenvolverase do domingo 26 de xullo ao 2 de agosto, cando se celebrará o agardado desembarco desta 66 edición. Desde que iniciamos o goberno no ano 23, a romería foi dando pequenos saltos de calidade, pequenos saltos tamén de cantidade, abríndose a outras facetas distintas ao que era tradicional, a música e a celebración do desembarco, e inaugurando novos elementos dentro da romería que creemos que son que teñen moito potencial. Estades invitadas e invitados a esta festa. Queremos mellorar de forma sostible en calidade, que é o que nos esforzamos e que esperemos que o pasemos todas e todos ben. Entre as principais novidades desta edición destaca a exposición fotográfica Vikingos de Catoira, retratos dunha tradición viva, realizada pola fotógrafa catoirense Nuria Atanes. A programación abrirase o domingo 26 de xullo coa ruta BTT Vikinga e o torneo de xadrez Viking Rise. Nos días seguintes celebraránse o Viking Film co cinema ao aire libre, unha nova edición do Viking Drama que este ano presenta a obra Torres que resisten e a programación infantil da Vikinguiña do Luns, que continúa ampliando actividades para garantir a participación da rapazada na festa. Tamén se abrirá no centro da vila o mercado medieval vikingo. O apartado musical co Viking Music volverá a ser un dos grandes atractivos. O venres actuarán Fillas de Casandra antes do pregón, do que se encargarán as padexeiras catoirenses María Pérez e María Fernanda Constantino, e da última representación teatral. O sábado celebrarase o tradicional xantar vikingo, seguido da actuación do DJ Solo Viking, para dar paso pola noite o gran concerto da edición, protagonizado por Mondra Novelouro, Daquidad da Ría e Lisdexia. Xo o domingo recrearase o desembarco vikingo nas Torres do Oeste, cos concertos de Treixadura e o Sonoro Machín. A programación pecharase o luns, festival local en Catoira, coa xornada da Vikinguiña, especialmente dedicada ás familias, que incluirá espectáculos infantís e un concerto teatralizado da Banda de Música de Catoira, con Cris Collazo e Josito Porto. Finalmente, a Orquestra Canaria Nueva Línea non actuará o domingo 2 de agosto nas festas do verán de Ribeira, tal e como figuraba no cartel. O Concello decidiu substituíla pola Orquestra New York. O Executivo local toma esta decisión a raíz do comunicado feito público pola banda canaria hai uns días, na que anunciaba un cambio na súa formación vocal e dar de baixa as súas 4 vocalistas. Dende o Concello entenden que a agrupación xa non será a mesma ao mudar as cantantes e non terá o mesmo tirón, polo que decidiu facer un cambio na programación dos festexos e anular dita actuación. Ata aquí chegou a edición das Novas do Día deste martes 14 de xullo. Voltamos mañá con máis actualidade. Sexan felices.